Lembrade que non se pode entrar bebida que non sexa auga nin botes. Tedes aquí, tanto a dereita como a esquerda, dúas cantinas habilitadas para que poidades marcar o que queirades. Os nenos, xornalistas que non teñen entrada, que teñan súa acreditación de prensa, que se sitúen no sitio destinado para eles. Ahí estamos, ese público que pide auga, un público pide auga. Onde pedía viño, hoxe pide auga. A ver, pero para que bote auga hay que cantarle por lo menos la canción do bombero, ¿eh? Dile ahí, ¿cómo era? Ahí, el bombero. ¡Ese público que no se ve! ¡Arriba, Santo Fuego! Vamos a ir practicando, vamos a intentar hacer una ola, ya que son los poucos, ¿eh? Vamos a comenzar, a ver, comenzamos por aquí, comenzamos ya por aquí, cierto de corto de autoridad. Cos alentadores de Saucedo, as bestas e con esta tradición ancestral que ten unha técnica moi depurada, ainda que cada alentador usa a súa técnica específica. Teñen os brazos en tenazas. Esta Rapa 2016 que se chama Turirrapa, con moitísimas actividades para que disfruten dos minutos. A pedir silencio.
silencio, porque las bestas entran nerviosas ya, ¿vale? Van a entrar todas las bestas no curro, entonces vamos a pedir silencio. Ahí vienen esas bestas. Silencio, silencio, silencio. Silencio para que as bestas non estén nerviosas e tamén para poder escoitar o ruido propio da rapa, que é unha das sensacións que ides a lembrar durante todo o ano, vale? O son das bestas, o son dos aloitadores e aloitadoras, o son desa loita do home e a muller contra a besta. Iniciación a rapa para que os rapaces e rapazas le vayan perdendo o medo ás bestas e de paso tamén se sintan parte desta festa ancestral. Son eles os encargados de separar os polvos do resto das bestas para que non sufran ningún percance e tamén para que se vayan acostumando a andar no medio destas greas que aquí tenemos xuntas, sempre que a supervisión dos aloitadores e aloitadoras maiores. Como poden ver, un rapaz que ainda é último e que veterán xa apoyando a perna contra o muro para non verse atrapado contra o muro. Se din que os pilotos de motociclismo están feitos de ultra pasta, os aloitadores e aloitadoras de San Pedro están feitos de a mellor pasta. Thank you.
dar un aplauso fuerte a los habitadores y habitadoras de Sabucedo. Retirada dos pulgros a iniciación dos futuros habitadores e habitadoras. Listos los habitadores, habitadoras, listo público, ¿está listo público? No se oye, ¿cómo? ¿Está listo público? Pues tan pronto entre los primeros habitadores y habitadoras recibidos y recibidas un fuerte aplauso. Y ahora a disfrutar de más de 5 séculos de tradición. Na cabezada do cabalo, o máis veterano agarra do rabo para desequilibralo e o resto un cordón de seguridade protege os aloitadores. Non se aloita a máis de 2 festas a vista programadas deste curro con 2016. Quiseiras, tampouco quiseiras. Lembrade ao público botarvos crema, hidratarvos, tendes cantina, a esquerda e a dereita para que podades refrigerarvos, poñer un pucho, tende cuidado co sol.
José, axente. Mira, un fuerte aplauso para los alegadores. Aí está a dificultade de dominar a un cañón que non só é a forza, senón que tamén é a técnica, a destreza que teñen estes aloitadores e aloitadoras. Un forte aplauso!
rapa que se fai para tirar polo ben das bestas, desparasitalos, cortar as críns, levar un control tamén das reses que hai no monte e cada ano protexelas como fan día a día, 365 días do ano, estes homens e mulleres de Sabucelo.
fallando.